Eu alzo a miña voz para pedir aos gobernos un compromiso real pola educación. E sobre todo polo cumplimento da Axenda 2030. Eu alzo a miña voz por todos os nenos e nenas que non poden expresarse. Eu alzo a miña voz pola educación, ferramenta imprescindible para favorecer e promover a cultura da paz. Eu alzo a miña voz pola educación, un camiño para acabar coa intolerancia. Eu alzo a miña voz por unha educación que recoñeza o valor da diversidade, aceptando as nosas diferenzas como unha riqueza. Eu alzo a miña voz pola educación, a única que nos garante o noso presente e o noso futuro. Eu alzo a miña voz polo dereito á educación universal de todos os nenos e nenas do mundo. Alzamos a nosa voz pola educación, por 1.000 millóns de voces.